Boas tardes a todos e a todas. Bueno, gracias primeiro por estar aquí en este evento, en a presentación desta volta cicloturista que vamos a ter, que explicará despois con detenimento o presidente do clube en que consiste. Eu quero darvos a benvida primeiro ao Concello de Gondomar e a participar deste deporte tan maravilloso e atractivo como é o ciclismo. Quero darlle as gracias tamén ao seu presidente do clube, porque o clube de ciclismo de Gondomar foi fundado no 1995, estuvo a punto de recentemente desaparecer, pois entre outras cousas por unha falla de xente que quixera afrontar este reto e que seguira e que continuara con este deporte e ca súa xestión. E o 7 de febreiro de 2015 esta nova directiva asume o reto de afrontar, de coller o clube prácticamente en caída libre e ser quen de levantalo. Xa tuveron un evento deportivo significativo, ademais, en este concello, hai cousa de un mes escaso, ou 2 meses, non chega, o 21 de xuño, me dicen, e agora teñen outro reto importante que é unha proba organizada por o clube que xa vai por camiño da 16 edición dunha marcha cicloturista do Concello de Gondomar. Por lo tanto, xa levan 16 anos organizando isto por experiencia que non sexa, e este clube tiña que decir que, sempre foi un referente importante do ciclismo a nivel galego, chegando incluso a ser un dos máis solventes. Últimamente había perdido bastante auxe, pero, sin embargo, está reflotando, está arrancando con forza grazas a esta directiva. E xa teño aquí anotado, pois mira, teñen un club, do seu momento era dos donde había máis federados en Galicia, con 61 membros, había quedado en 24 e agora xa están en 41. Ben, pois isto é significativo. Para que estamos aquí hoxe? Sencillamente, para facer a presentación do que pode ser e vai a ser unha das marchas cicloturísticas máis relevantes da zona, que a vamos a facer o 6 de setembro, e que logo o seu presidente dirá incluso que itinerario sigue e as características desta proba. Eu non quería deixar pasar a oportunidade, primeiro, para felicitar deportivamente a Gonzalo Aguiar e a Ezequiel Mosquera, que van a participar en esta proba. Gonzalo Aguiar, que está aquí á miña dereita, é un orgullo telo aquí, e ademais é un orgullo telo como galego e como ciclista da zona. Logo tamén nos dará unhas palabras. Sin máis, animarvos a todos a participar, a axudar do que poidades, dende o Concello, desde a Concellalía de Deportes, que dirixe a súa concelleira Nuria, o noso apoio ao ciclismo, o noso apoio incondicional ao deporte, e sempre vades a topar, dende logo, unha institución cercana e unha institución comprometida co deporte. Podedes contar con elo e podedes creernos. Vímolo facendo así desde que somos goberno, xa hai máis de 2 meses, e de feito unha proba máis é que estamos aquí, estamos colaborando co club en todo o que eles nos pidan e poidamos facelo. Sin máis, doulle a palabra a José para que tamén vos explique con máis detenimento en que consiste a proba do día 6. Moitas grazas. Quero lle dar as gracias ao Concello, porque a verdade nos leva apoiado en todo o que levamos feito hasta ahora. Quero lle dar as gracias tamén a Gonzalo, porque aparte de ser un gran deportista galego daqui da cidade olívica, pode ser que como explicaría, vamos a ver, que aparte de ser un gran deportista galego,
como deportista, foi bo deportista, chegar onde chegou non é fácil, e como persoa é mellor aínda que deportista. Nós, se temos algunha dúbida, el nos guía, lle preguntamos calquer cousa, el nos dá os consellos, e a verdade estou moi agradecido porque parte de que podamos facer isto, boa parte de culpa ten el. Despois, a marcha levábase 2 anos sin facer, quisemos recuperala, fixemos unha carreira máster para darlle un pouco de relevancia ao club. Creo que a última que se fixo foi unha Copa Diputación no ano 2005, no 2003, no 2005 era unha Copa Diputación de Pontevedra, aquí no Concello de Gondomar. Nada, a proba sale do Concello ás 9:30 da mañán, donde se farán as inscripcións, será no pabellón de deportes, de 8 a 9, donde se recollerán os dorsales, e se farán as inscripcións dos que queiran anotarse no día, sempre cando estén federados. Os non federados non podrán anotarse nese día porque ya hai que mandar o seguro, as fichas con anterioridade. O recorrido sale de Gondomar, pasa polo Concello de Nigrán, por Ramallosa, Bayona, Olla, A Guardia, Tomiño, súbese no tramo libre que comeza en Tebra hasta o alto do Montaloia, pasando por Couso e Alto San Antoniño, e despois baixarase por a carretera de Prado, Morgadáns, Peitieiros, Couso e volta a Gondomar. Se entregarán os premios na Alameda de Gondomar. Ali lle rendiremos homenaxe tanto a Gonzalo como a Ezequiel. Isto é o que vos podo dicir da proba. Podemos falar algo máis de Gonzalo. Foi corredor do mítico equipo profesional Clas Cajastur, onde estuvo Fede Chave, Fernando Escartín, Mauleón, Javier Mauleón e algúns máis ciclistas importantes españoles. E nada, xa vos digo, aparte como bo deportista, boa persona e bo amigo meu. Cedo-vos a palabra e preguntarlle o que queirades. Bueno, buenas tardes a todos. Disculpar un pouco a Ezequiel que non pudo venir, él está en Santiago y tampoco ya le hacemos venir a la marcha, que non de tantos viajes para arriba y para abajo. Bueno, más que nada agradeceros tantos halagos por parte de aquí de mi amigo Soleiros. Y bueno, él siempre me pidió consejo y yo cuando es una cosa de ciclismo me gusta asesorar y ayudar en todo lo que puedo o todo lo que sé. Y hay que dar las gracias al Cruz Crista Gondomar, pues bueno, pero en este caso hacerme un homenaje, que es el primero que me hacen, y por la labor que está haciendo por el ciclismo, que es muy importante. Retomar un club que, como dijo el señor alcalde, era un club muy importante y en unos años, pues bueno, parecía que se venía abajo. Que yo ya conozco a su padre desde hace muchos años, que era el que llevaba el tema, y parecía que se había muerto. Y bueno, en este caso lo ha retomado Soleiros y lo ha llevado para arriba, y en poco tiempo, pues bueno, retomar la marcha, hacer una carrera, hacer un campus para los chavales, que eso es muy importante, sobre todo para los chavales, y de ciclismo. Pues nada, yo todo lo que, vuelvo a repetir, todo lo que me pida y pueda ayudar desinteresadamente, lo voy a hacer. Y bueno, no sé qué decir más, porque realmente yo soy un enamorado del ciclismo, por supuesto. Estaremos aquí el día 6, a ver, esperemos que haga buen tiempo y a ver si podemos disfrutar de la marcha, que es lo más importante, que no haya caídas y disfrutar todos. Sí, pues. Bueno, Gonzalo que foi olímpico en Seúl. Sí. Vamos, o primeiro galego. O único galego. O único, de momento. Bueno, pero non ese dato. En ciclismo, claro, estamos falando de ciclismo. Claro. Pero, mira, é un dato curioso, de bo, ademais. Nada, pois para rematar, este clube, eu cando así falando con amigos e tal, me decían que a mellor desaparecía, me quedaba moita pena. Me alegro que xente que estaba e vos que o hayades recuperado de alguna maneira e que o elevarades a donde merece, non? Por lo tanto, nós non temos outra cousa que apoyarvos e darvos as gracias para que isto non pase. E a proba está, remito aos feitos, que nada máis es comenzar a dinamizar outra vez o clube.
xa organizades unha carreira máster con máis de 100 ciclistas, e isto se fixo, pois teño por aquí o 21 de xuño. Despois tamén se fixo por primeira vez o campus de ciclismo, que durante a semana do 24 ao 28, o cual é a primeira vez que se fai, con, bueno, xa de alguna maneira con rapaces e xóvenes que se van metendo no mundo do ciclismo, e é un dato curioso e bonito. E agora xa como colofón, pois o día 6, continuando con esa marcha cicloturista do Concello de Gondomar, da edición número 16, pois volven a retomala, e ademais con unha representación de ciclistas xa de prestixio, como pode ser o noso olímpico. Entonces, que máis llevamos a pedir a eles? E que máis llevamos a pedir a esta proba? Pois, oye, todos os parabéns, e agora só nos queda entre vos, organización, e nós, Concello, pelexar para que isto saia o mellor posible o día 6, para que nos axude o tempo, e para estar aí ao vosso lado, pois para que isto sea, vamos, un evento dos magníficos de verdad. E nada máis, moitas grazas a todos, moitas grazas, Gonzalo, José, e nada, continuamos, seguimos co deporte dentro do Concello. Bueno, agora José ten aquí, perdón, Roberto ten aquí preparado Soleiro, ao final é Soleiro. Vale, chámame todos así. Ten preparado uns diplomas para os participantes do campus de ciclismo, que se fará entrega supoño que serán nenos, non? Rapaces? Sí. Sí, porque de que idade iba? Desde... O campus era de 6 anos hasta 16. O máis pequeno creo que era Javier, con 5, e os maiores eran Iván e Daniel con 12. Ben.